Celta B 1, Avilés 3, Racing de Ferrol 0, Marino de Luanco 1, Sporting B 0, Coruxo 0, Oviedo 0, Ourense 1, Burgos 0, Tropezón 1, Inoja 0, Caudal 2. Para falar da segunda B, posteriormente da terceira, temos, como sempre, a Gustavo Varela. Que tal, Gustavo? Que tal, Óscar? Como foi a cousa? A verdade é que tivemos un pouco de todo, algunha sensación agridoce co partido do Racing, co triunfo do Ourense. Iba tarde moi mal ata que marcou Capi ese gol do Ourense. Dicíades co Deportivo que os ciclos non eran eternos e o Racing levaba 11 xornadas sen perder. Bueno, as ausencias foron decisivas neste caso, non? Sí. Comezamos co Racing. Veña, imos co Racing, ese partido, esa derrota diante do Marino. Eu creo que ninguén a priori agardaba unha derrota, pero bueno, o Marino, hai que lembrar, Tito, que xa lle gañou na ida. É un equipo farragoso, incómodo. Que lle ten máis collido o puntiño o Racing, ademais no partido se mostrou moi firme, non? O Racing, a verdade, que hoxe non tivo unha das súas mellores tardes, e o Marino demostrou que, bueno, que é o equipo difícil como o seu entrenador quere. Quirós é moi deso. Aquí estamos a ver o único gol do partido, varios rexeites e ao final por aí aparece Chusevia no minuto 23 para marcar ese gol. Repetimos, hai que lembrarse das ausencias porque en todos os equipos son importantes. Eu creo que máis nun Racing, no que o plantel é de 17, 18 xogadores, o resto do plantel hai que tirar de xuvenís. De feito, xe xogou Carlos, xogou Iago Iglesias, que igual a Boanova 10-12 minutos, pero bueno, vai ir entrando e... É que a única dúda que pode darnos o Racing é a profundidade de banquillo, non? Para aguantar aí, porque está claro que cando ten todos os homes disponibles é un gran equipo, un gran rival. Cando as baixas empezan a aparecer, aí tes que tirar dese banquillo. Estamos a ver oportunidades de Rubén Comesaña, de Iván Forte, de Jorge Rodríguez, esta outra de Iván Forte, e ao final, derrota, e esperaba o segundo técnico Fran Beade que esta derrota non afectase de cara ao futuro. No, contamos que no pueda afectar de forma muy llamativa, en el sentido que, bueno, los puntos que tenemos hasta ahora ha sido mérito nuestro, lo que hemos conseguido es mérito nuestro, entonces teníamos que estar preparados y estamos preparados para una derrota que sabíamos que tenía que llegar en cualquier momento, entonces esperemos que no nos afecte de ninguna forma. Dice Gustavo que a tarde ia fatal para os nosos, xusto ata que, quizáis no momento máis inagardado, apareceu o Ourense para gañar no sempre complicadísimo Carlos Tartiere. Era un partido absolutamente decisivo para o Ourense, todo o que acontecera ao longo da semana, problemas económicos, algún xogador que marchou, como Dani Pinillos, visitaba o campo do Oviedo, e sobre todo, Tito, a sensación de que se perdes en Oviedo, que é un resultado perfectamente factible, despedíaste prácticamente de xogar a promoción de ascenso. E anímicamente creo que lleva a pasar factura máis duramente, non? Xa a situación que viven, si deportivamente te descolgas neste partido, pois creo que iba a ser moi duro. Pero bueno, ahora mismo sí que veo un Ourense vivo a todos os niveis. Pasou de estar nunha posible derrota a 6-7 puntos deses postos de promoción a estar tan só a 2 puntos do Oviedo. E un partido moi disputado, pero un partido no que Ourense deu sempre a cara, estivo no encontro e causoulle moitos problemas ao Real Oviedo. Primeira metade, un par de oportunidades moi claras do Ourense, esta foi a mellor do Oviedo, un remate cara a súa propia porta de Capi que acabou no traveseiro. Foi un gran partido do Ourense, sobre todo no aspecto defensivo, e no ofensivo un lanzamento de falta de Borja Llebra e por aí aparece Capi para marcar de cabeza. Case viña de marcar en propia porta e conseguiu marcar o 0-1. Cantos goles vemos destes balóns que se van pechando, que difíciles son de defender? Moitísimo.
Porque ademais o porteiro non pode... Claro, non pode chegar ata aí. E de feito, mira a seguinte xogada, a seguinte oportunidade, o remate de Adrián Cruz, que casi o 0-2. De feito, estivo máis preto o Ourense de marcar o 0-2 que o Oviedo de conseguir o empate a un Oviedo. Eu non sei se lle pasa algo, Tito, contra os equipos galegos, pero sempre que o vemos aquí, non nos dá sensación de equipo poderoso. Non nos gusta nada, non? Hai que decirlo así, non? A verdade, o modelo de xogo que Granero quere implantar en Oviedo, pois, bueno, moi directo, excesivamente directo, moi físico. O que pasa é que os galegos sempre que vamos ali facemos bons partidos, porque o Compos estivo moi ben ali, o Racing, bueno, xa tamén levou premio. O Coruxo gañou, agora gañou Ourense, pois hai que ir sempre a Oviedo. A Oviedo. Sí, non estaría mal. A xogar o Tartiere. Sí, señor. Bueno, temos nesta categoría o Racing de Ferrol ben situado entre os primeiros, o Ourense que pode chegar aí, e lamentablemente os outros van sufrir, Tres equipos que se complican a vida. Bueno, o Coruxo parece que está nunha trayectoria ascendente, pero o Celta B e sobre todo Compostela... É que esta derrota desta xornada deixa unhas sensacións como de que o equipo vai estar aí complicándose a vida, a ver como sae. Sí, incluso a ver como responde a directiva. De momento está a ter paciencia, mantendo a Freddy. Bueno, agardemos que siga con esa liña. Un partido onde, bueno, o guión que xa vimos moitos outros encontros. Unha primeira metade na que o Compostela mereceu moito máis e despois unha segunda parte na que decidiu o rival. O Compos está levando excesivo castigo na falta de acerto nas ocasións, porque é un equipo que crea moitísimo, non? O que pasa é que logo, bueno, ten ese hándicap que tamén os rivais lle crean ocasións a veces con moita facilidade. Hai que dicir que en fronte está un equipo, ni máis ni menos o Guijuelo, que o segundo clasificado. Non, por suposto, o rival de hoxe era, creo que, dos máis complicados para recibir ahora mismo na túa casa. Pero aínda así estamos a ver como as oportunidades e os achegamentos son do Compostela ata que no minuto da segunda metade chega o gran mazazo. Prácticamente, primeiro achegamento do Guijuelo, esa pelota que lle cae aos pés a Gago, que marca o 0-1. Non hai fora de xogo aí? Complicado velo cunha cámara. Non hai. Pensaba eu que estaba máis próximo á portería este xogador. Igual no primeiro centro eu cheguei a plantexarmo, pero bueno, aí hai que dar sempre o beneficio da dúbida ao árbitro asistente. E despois o 0-2 tamén con outra posible posición incorrecta, ainda que o xogador ergue as mans como dicindo eu non vou a participar, marca Chuchi. Por certo, un Guijuelo, dicíamolo antes de entrar no programa, Tito, adestrado por un técnico galego e xovencísimo, insultantemente novo. Sí, creo que ten 28 anos Rubén, e, bueno, a verdade é que está facendo un traballo impresionante neste Guijuelo. Recurtou diferenzas xa no último minuto Diego Rey, estreábase como goleador na Sociedade Deportiva Compostela, pero derrota e moi preto dos postos de perigo o equipo de Freddy. Que non tivemos tanto tempo balón como acostumamos, pero as posesións pois foron cualitativas, non? E iso pois permitirnos acercarnos con perigo a meta deles e sobre todo pois obligarlles a correr para atrás, que é importante. Estamos pagando pues la ineficacia en las dos áreas. A nivel ofensivo, pues esa falta de gol, ¿no?, que estamos teniendo y bueno, y en nuestra área pues estamos teniendo muchos problemas a nivel defensivo. Entonces, bueno, es algo que tenemos que seguir mejorando. Segue en posto perigoso, de feito está en promoción de descenso o Coruxo, pero continúa a liña ascendente, Gustavo. 5 xornadas sen perder. Iso é a nota positiva, e non sei se outra nota positiva é que o próximo partido é contra o Oviedo. Bueno, pues entón nada, todo está feito, non? Tranquilo, Rafa, que... Sí. Bueno, un partido complicado diante do Sporting B, o equipo do Pito Abelardo, e un partido que tivo dúas caras moi distintas. Na primeira metade puido marcar o Sporting B. Estamos a ver oportunidades dun Sporting que ten unha gran xeración de futbolistas, que xa está surtindo de xogadores o primeiro equipo, pero un Sporting que quedou con 10 xogadores con 45 minutos por diante. Foi expulsado Julio e despois o Coruxo si tivo as súas oportunidades. Sobre todo esta, un auténtico barullo, por aí está Pazó, Chapopino... Había varias opcións. Sí, intentaron rematar todos. Ninguén o puido facer. Ao final, esta oportunidade de Antúnez, empate a 0, e isto é suma e segue. É o que ten que facer o Coruxo. Yo creo que ha tenido muy pocos momentos de brillantez. El partido se espesó
por ningún motivo en concreto, simplemente porque bueno, el partido fue muy trabado y no fue fácil hacer jugadas de ataque. El Sporting estuvo muy bien en la primera parte, en la segunda nosotros con la superioridad numérica intentamos hacerlo, pero excepto una ocasión de Alberto García en un rechazo en un córner, prácticamente no tuvimos muchos acercamientos a la portería rival. Vaya edición da Liga das Cidades que nos agarda o vindeiro domingo con eses dous partidazos consecutivamente, ese Coruxo Oviedo e o Avilés Racing de Ferrol. Un Avilés, o que vemos agora no seguinte resumo, derrotou a un Celta B que tamén se complica a vida nun encontro ademais moi polémico, non? Sempre estamos buscando tapados nesta segunda división B. Quen sabe se o tapado deste ano, o ano pasado foi o Caudal, Tito, quen sabe se o tapado deste ano é o Real Avilés? Pois perfectamente pode ser, porque pasiño a pasiño se está metendo, é dos equipos máis solventes na súa casa, está empezando a sacar ahora puntos fora. Que vai ser un partido importantísimo ese Avilés Racing de Ferrol da vindeira xornada. Sí, e un Avilés que aguantou o chaparrón do inicio, oportunidades para o Celta B, sobre todo esta de Fernán, que acabou rematando arriba, e despois o Avilés que ten un xogador que todo o que toca o converte en gol. Balón arriba, control de Alex Arias e cun pouco de sorte acaba marcando o 0-1. Si ten sorte no remate, o control ten mérito, Sí. Era moi complicado. Realmente estén dos xogadores e ao final da temporada hai que destacar a algún xogador, probablemente Alex Arias estea nese 11 ideal da categoría. Xa está entre os máximos goleadores da categoría e non é un xogador para esas cousas. A ver que vos parece este penalti. Despois escoitaremos o técnico do Avilés. Vai agarrando Miquel a Borja Iglesias e o árbitro indica penalti. Borja Iglesias empata. Minuto 10 da segunda metade. Hai que interpretar a intensidade do agarrón difícil. Pero os 20 minutos vexan que gol. Un saque do porteiro, a pelota queda aí entre liñas, acaba chegando a Ito e resolve diante de Rubén. Exemplo perfecto de ataque directo. Sí. Patapum para arriba. Un saque do porteiro que se converte prácticamente nunha asistencia. E a falta de 10 minutos, outra xogada para polémica. Balón sobre área, por aí recibe Goldar un golpe e o árbitro volve a pitar penalti. Vémolo repetido. Manotazo. Esa man, ademais custa a expulsión a Miquel. Goldar asume a responsabilidade de tirar o penalti, balón ao traveseiro. O infortunio, unha vez máis, do Celta B, que volveu a perder na casa. E tamén me postulo pro gol da xornada, este de Pascual, ademais mira a chulería coa que celebra o gol. Pero ten motivo, Golazo de Pascual e ao final chamounos a atención o que dicía o técnico do Avilés, Jos Uribe, sobre o estamento arbitral. Son gente que no ha jugado nunca al fútbol, le digo la verdad, o sea, le digo que joder, que no le, que está de espaldas, que está quieto, que está tal, y que ya está bien un penalti, chico, como para marcar otro penalti, echar a un futbolista. Estaba enfadado Josu Uribe. E non queremos terminar este apartado da segunda B sen ofrecer, bueno, pois unha pequena homenaxe tamén desde aquí por todo o que pasou esta semana para o Racing de Santander. O Racing de Santander, quen sabe se todo o que aconteceu, Tito, derrador dese partido de Copa... Mira, isto é impresionante. Lle vai a servir para no futuro para lograr un ascenso, pero... É que 20.000 aficionados, claro, non sabe dinero. É que creo que foi a mecha que encendeu a posible recuperación dese Racing, ora os exxogadores están a cargo do club... Seguramente haxa apoio de empresas, máis apoio social... É que non vai a apoiar un club con 20.000 persoas en segunda B. Claro. É que non había cadeiras baleiras, eu creo que habería 400 ou 500. Estamos a falar dun dos fundadores da Liga de Primeira División. Sí, señor. Dos primeiros participantes de 10 equipos. O Racing. Como vai desaparecer o Racing? E tivo que chegar a situación que chegou para provocar isto. Para que alguén espertara. Sí, Bueno, pues nada, alegrámonos, cuando menos, de toda esa presencia de aficionados, e que sexa para ben para o Racing de Santander. Acabamos a segunda B con Carlos García Verdugo. Os debates un no compos, Manuel Rodríguez, que xa indicaba a semana pasada que él creía que José Lu necesita axuda, di, sigo pensando que José Lu necesita axuda, Tito
Ainda que Tito non me dé a razón. Foi por ti, non sei se cambiaches de opinión. No, sigo dicindo que o Compós ten xente suficiente arriba para poder solventar a situación. Sí. Ben, e ademais sobre Ourense, aí sí que hai debate, hai moitísimas intervencións neste sentido. Non me extraña que Ourense, di Esteban, gañe nun campo como Tartía e despois xogar nunha pataqueira como Couto. Tal cual o que di Esteban. Vou dar un dato, Carlos, das últimas 12 xornadas, Ourense gañou 3 partidos, e os 3 fora da casa. Bueno, pois o dato ven a reforzar o que di Esteban. Pregunta Fernando, onde estaría Ourense na táboa, que ven un pouco a colación do que diste, se o Couto estivese en boas condicións. É unha pregunta, bueno, que igual todos podemos contestar máis ou menos, non? Sí, pois eu creo que algo máis arriba. Estaría algo máis arriba. Con algún puntiño máis seguro. Sí. Pues nada, repasamos a clasificación, paso pois especulamos onde podría estar Ourense. Os 4 primeiros son o Racing de Santander con 44, o Guijuelo con 42, adiantou agora o equipo salmantino o Racing de Ferrol, que é terceiro con 41. O Oviedo pecha esa serie de equipos que loitarían polo ascenso con